Había una playa aquí junto al convento de las monjas e unha agua cristalina maravillosa. O xornalista Rodrigo Cota e o realizador Fernando Portela, da produtora Imaco, xuntáronse para contar a historia da loita que dende a Boa Vila se realizou dende finais dos anos 50 ata a actualidade contra Ence. Un documental polo que pasan persoeiros de todo tipo, xa que tal e como indica Cota, os que contan a historia son eles coas súas testemunhas e coa súa loita contra Ence. Bueno, claro, nós intentamos enfocarlo dende as diferentes perspectivas, non? Asociativa, pois institucional, política, cultural e mesmo pois algún tolo que pola súa conta colle un cabalo e se pon a unha lanza e se vai contra o muiño, non? Pero que tamén é xente que ten feito cousas moi eficaces. Entón, pois, intentamos coller un pouquiño de todo eso e xuntalo e a través de toda esa xente contar a historia, que son eles quen conta a historia, non son eu. Cota ten claro que fora que este documental é un bo material para coñecer de primeira man a historia desta papeleira instalada na ría de Pontevedra. Pero si saben como documento para ilustrar todo o proceso da loita contra Ence e bueno, moita xente se sentirá ou se verá reflectida no documental, ben porque está a favor ou ben porque se encontra, non? O que máis lle preocupaba ao director e ao realizador deste traballo era a cuestión audiovisual e técnica, algo que quedou resolto con meses de traballo e con imaxes dunha alta calidade. Xa hai outros documentales, a xente xa coñece pois o presidente da PDR, a xente coñece a Nene Barral, a xente coñece a Lores, a xente coñece a todo o mundo. Entón, pois como por aí o mellor non íamos aportar algo así, pero non tanta cousa, pois o que procuramos foi facer unha cousa técnicamente ben feita, ben feitiña e visualmente moi atractiva, non? Xa o saben, se queren coñecer toda a historia da loita que dende Pontevedra se realizou contra Ence, teñen unha cita mañá venres 2 de febreiro ás 9 da noite no Teatro Principal. A entrada será de balde ata completar o aforo.